Hola, boa tarde. Encontrámonos no día 14 do desafío do riso, da alegría e da felicidade. E hoxe temos un desafío moito engraçado. Então, o desafío de hoxe é tirar un día libre. Me imaginan o que eu me río hoxe de mañá cuando vi o cartaz, o desafío de hoxe, porque realmente unha segunda feira tirar o día libre así é menos fácil. Mas entón, o que nos vamos fazer? Vamos imaginar que estamos a tirar o noso día libre e entón, a primeira coisa que vamos fazer é festejar a rir. E depois vamos festejar como sempre festejamos no yoga do riso. Como é que nós festejamos no yoga do riso? Eu vou fazer primeiro e depois todos vocês vão fazer. Nós festejamos assim. Muito bem, muito bem. Yeah! Vamos lá outra vez? Muito bem, muito bem. Yeah! Neste momento estamos tan alegres já e tan contentes que parece que tiramos mesmo o día libre. Muito obrigada e vémonos na mañá para o desafío número 15.